Galicia, que para min, pois é complicado, pero por sintetizar moito diría que Galicia é pois a nación a que un pertence. Todos os seres humanos necesitamos unha referencia e a referencia pois é a matria máis inmediata e eso sería Galicia. Responder a iso podía levarme entre 3 e 4 horas, pero para ser moito máis concreto o resumiría na expresión que as galegas e os galegos tomásemos conciencia de nós mesmos, que tiveramos capacidade de decisión real, que tiveramos realmente a posibilidade de xestionarnos cada vez máis, que a riqueza eléctrica, por exemplo, que creamos, por poner só un exemplo, non repercutise máis fora que dentro, e logo que fósemos quen de facer ese traballo que probablemente outros países da nosa contorna máis inmediata, como pode ser Cataluña ou Euskadi, fixeron hai moito tempo de autoorgullo, de realmente tirarnos toda clase de complexos de enriba e empezar a ser donos do noso destino. Probablemente sería iso, se fosemos capaces de incorporar iso, outros cambios virían de seu. Bueno, un país mellor faise con todo, non? Faise coa industria, faise coa educación, faise coa política, faise dende logo coa literatura. Eu creo que a literatura é un dos grandes axentes, a literatura eu diría que a cultura en xeral, para medir a calidade de vida dun país. Nese sentido, como axuda a literatura galega? Pois sendo que eu sempre digo que a literatura galega non é mellor que outras, pero non é peor. É unha literatura que brilla moito, moitas veces, que é capaz de facer produtos dunha enorme calidade. É unha literatura nunha determinada lingua minorizada, que non minoritaria como a nosa, que sea capaz de facer produtos literarios tan bons, está mellorando o país, obviamente. Bueno, pois este é un momento perfecto para facer historia, porque en 2020 a Editorial Galaxia cumple 70 anos, que se di así como moi rápido, pero, bueno, aparte de ser a editorial máis antigua do noso país, pois é unha das máis antiguas de Europa. Témome que este dato, que é importantísimo, a meirande parte das galegas e dos galegos pois o ignoran, que unha editorial cunha trayectoria tan longa, 7 décadas xa, pois está aí, non? Entón, a historia de Galaxia resúmese en non esquecer todos os días o que as fundadoras e os fundadores o 25 de xullo de 1950 escribiron na acta fundacional, que esta editorial nace para servir a un país. A Editorial Galaxia non ten vocación de lucro. En toda a súa historia, en 70 anos, nunca, e nunca quere decir nunca, un accionista, e somos milleiros, eu tamén o son, milleiros de accionistas, nunca un só accionista pediu un céntimo de euro, senón que cando hai beneficios, os anos que hai beneficios, todos eses cartos invístense de novo no proxecto cultural. Creo que non, o director xeral de Galaxia non debe dicir 5 autores da literatura galega, a non ser que queira quedar ben, e entón pois di clásicos, que están todos mortos, e entón non pasa nada, non? Non debo responder a esa pregunta. Si podo dicir que sigo lendo a Rosalía de Castro esta mesma mañá, no momento que facemos esta entrevista son as 6:10 da tarde, esta mesma mañá volví a ler a Rosalía de Castro e sigue parecéndome absolutamente moderna e válida para este século XXI, non? Creo que nos vai costar moito na lírica europea atopar 5 ou 6 autoras, autores que estean por enriba do que Rosalía de Castro fixo, ou digamos que teñamos que poñera entre os 10 primeiros. Pois preocúpame moito imaginarme o meu país dentro de 20 anos. Estou seguro de que non vai ser moi distinto o resto de calquera país europeo. A globalización está levándose todo por diante e nese sentido todas e todos somos cada vez máis parecidos. Pero Galiza como nación, como cultura, como lingua, sendo eu como son, optimista radical e un loitador esperanzado sempre en que todo se pode mellorar, creo que como non tomemos conciencia de verdade do que estamos deixando escapar, en 20 anos podemos ser case unha reserva Sioux. Non me gustaría.
Pois vexo como a vexo hoxe, non? A literatura galega até os anos 70 e moitos, case 80, era unha literatura moi militante, unha literatura moi consumida por militantes do galego, e en os anos 80 empezou a modernizarse, entendendo aquí a expresión modernizarse como empezar a tratar os mesmos temas que se estaban tratando na literatura, en calquera literatura europea. Dentro de 20 anos vexo así, vexoa igual de moderna, igual de experimental, igual de forte, igual de rigurosa que hoxe en día. Se a pregunta é como vexo eu o mercado, a literatura galega dentro de 20 anos, pois está relacionado con todo o que dixen antes. Un mercado cultural existe se hai falantes desa lingua. Se non existen, pois nos vai ir moi mal os escritores, os actores, as actrices, a xente en xeral da música galega, a todo aquel que fai o que é o máis normal do mundo, porque en Francia fan cultura en francés, en Inglaterra fan cultura en inglés, en Rusia fan cultura en ruso, e en galego, facer cultura en galego moitas veces implica instalarse na precariedade. En relación co que respondín antes, creo que a relación é obvia, non? Si o mellor os que están 20 anos por enriba de min, eu teño 53, dirían que os seus referentes pois son Cunqueiro, Otero Pedrallo, a xeración Nós, etc. Eu creo que os que estamos ahora nos 50 e pouquiños, tendo todos eses referentes, tamén temos como referentes pois a televisión, o cine, as series, e tamén a gran literatura norteamericana e europea, Walt Whitman, Philip Roth, ou marcho máis lonxe, un Haruki Murakami, non? Ou Paul Auster, por seguir dentro da cultura occidental. Creo que os escritores e as escritoras hoxe en día son fillos do seu tempo, e non creo que exista ninguén hoxe en día, un creador literato ou de calquera outra parcela de arte que só se nutra de referentes galegos. Con sair á rúa e abrir os ollos xa nos está entrando un montón de referentes culturais de todas partes. Bueno, pois a situación obviamente é complicada, e como vexo o papel de Galicia? Para iso teríamos que ter a oportunidade de xogar algún papel. É así. A nosa forza política no conxunto do Estado é moi limitada. Acaba de entrar un deputado dun partido galego, de 300 non sei cantos que son, non? Entón é difícil que non xoguemos un papel se non temos esa forza. Tamén son consciente de que houve tempos moito peores, o franquismo foi terriblemente peor, e a cultura galega aguantou. Outra cousa é a entidade política chamada Galicia. Aí vexo todo máis complicado e volvo a primeira das miñas respostas, a primeira das preguntas. Como non seamos quen de tomar conciencia de nós, de que temos algo valioso que a cultura galega, non? Non vou volver o topicazo de Castelao de que somos galegos por obra e gracia do idioma, claro que sí. Somos galegos porque nacimos en Galicia e porque temos unha cultura que é nosa. É o único que os demais non teñen. Marisco haiche en todas partes, praias chulísimas haiche en todas partes, somos moi parecidos físicamente uns e outros. Só hai unha cousa que nós temos e o resto non, que non é nada especial, é unha cultura, como os portugueses teñen a súa, ou os asturianos teñen a súa. É tráxico que as galegas e os galegos estean a perder a súa cultura, e máis tráxico é que non lles preocupe, que non lles quite o sono. É terrible que as nosas autoridades políticas durman cada noite tranquilos, sabendo que estamos perdendo o único que é noso, que é a cultura. Hai que cuidar, por suposto, das fábricas de coches, hai que cuidar de Inditex, hai que cuidar da industria naval, do viño, por suposto, non son ningún idiota, hai que cuidar diso. Pero iso está aquí e mañá non está. Mañá unha gran empresa de automoción pode decidir levar a súa fábrica a un país asiático porque co que lle paga aquí a un traballador, ali paga ya 15, e marchará. E logo quizáis volvan outras, pero se perdemos a cultura galega, nos desaparecemos. Desaparecemos. Nun contexto de globalización, se nós renunciamos ao que somos, nos seremos igual que un señor de Cincinnati, con cariño para Cincinnati, ou de París. Non seremos, directamente estaremos extinguidos. Eu sempre digo, e non é unha frase feita, que eu escribo para cambiar o mundo. Eu intento reflectir a miña visión da realidade. A miña obra é unha obra moi política.
tento denunciar aquilo que non me gusta e plantear unha sociedade mellor. Cando escribo para pequenos, tento poñelos diante de, ás veces, asuntos duros, para que cando sexan adultos, de alguna maneira, estean sensibilizados con esas cuestións. E a miña obra para público adulto claramente ten unha vertente social enorme, non? Que pretendo? Cambiar a realidade.